A primavera chega ao comercio local da Pobra do Caramiñal cunha iniciativa para dinamizar as compras. A campaña Merca Florece e Gaña repartirá premios semanais entre a clientela dos establecementos adheridos. Durante 3 semanas, entre o 1 e o 19 de abril, na Pobra do Caramiñal sortearase cada domingo ás 10 da noite un vale de compra de 200 euros. Esta iniciativa forma parte da campaña da Asociación de Empresarios da Pobra, Merca, Florece e Gaña, a cal está cofinanciada pola Xunta de Galicia. A campaña comeza hoxe e está activa ata o 19 deste mes. E, bueno, este é o cartel, cada semana vamos a sortear 200 euros e pola nosa aplicación Pobra Activa, que xa, bueno, a ten moita xente baixada e a verdade é que está funcionando todo bastante ben. Un acto que busca apoiar o pequeno comercio e animar a veciñanza a mercar no seu entorno máis próximo nesta primavera. A compra do comercio local. De feito, os 200 euros que se van a sortear cada semana son para vales para que logo podan canxear nos comercios adheridos á campaña, é dicir, é como que se retroalimenta, non? A participación é sinxela, por cada 10 euros de compra, as persoas usuarias recibirán unha participación. Para rexistralas só é necesario escanear o código QR facilitado polo comercio a través da aplicación Pobra Activa. Para participar na campaña hai que instalarse non a teñen instalada e despois, ao abrir a aplicación, vaiche pedir o número de teléfono e o nome, que iso é imprescindible para despois nos chamar por teléfono ao premiado. Logo, no inicio da aplicación, terás a campaña, que deberás entrar en ela, e xa che vai a pedir escanear o QR. O QR, cada comercio ten un, vale? Por unha compra superior a 10 euros ou por unha compra de 10 euros che deixa escanear. Estarías participando nunha participación. Os sorteos realizaránse semanalmente e incluirán todas as participacións rexistradas ata ese momento na aplicación. As persoas gañadoras serán anunciadas na propia app e tamén nas canles oficiais da organización. Os domingos 5, 12 e 19 serían os sorteos ás 10 da noite, chegarán mediante un push da aplicación Pobra Activa. Dende a Asociación de Empresarios destacan a boa colleita que teñen este tipo de campañas por parte da veciñanza. O número de usuarios que conta coa aplicación de Pobra Activa aumentou favorablemente. Cada campaña temos máis xente, porque de boca en boca, incluso os comerciantes tamén lle din aos seus clientes que abaixen, que ten moitas cousas, que non é só para as campañas, sino, pois mira, pois pode ver algunha noticia actual daqui da zona, ou pode incluso mirar o tempo que temos. Bueno, estamos intentando que a aplicación non só sexa para as campañas, sino que sexa útil para máis cousas, non? Os premios deberán recollerse na oficina da Asociación de Empresarios, presentando o móvil coa aplicación activa. O prazo será de 10 días desde a comunicación do premio e, de non cumprirse, procederase a un novo sorteo.